porque o plástico isto parece que está moi mal, está moi ben, porque ten este color, pero isto é da fisación, isto está bastante estable. Bueno, a ver, está tal cual, ten os dedos do fotógrafo, pero eso non hai Dios que o quite, porque era del, traballaban así, Pablo, así, sin guantes e sin nada. Bueno, pois forma parte da... está metido na emulsión, eso é imposible sacar. No, que está metido na emulsión... No, é imposible, e o plástico non se pode limpiar, porque se raya con todo. Entonces, non o limpio, pásolle un pinceliño e garro. O estado de conservación é bastante bo. Que é o máis importante do plástico neste momento? Separar os especímenes. Entón, eu teño que identificar se é un nitrato ou é un acetato. E non vos vou a decir como se fai, porque non, porque é un método destructivo. Entonces, pero unha vez que o identifico, se mirades aquí, aquí hai unha incisión, non sei se a ve de redondiña, non sei se todo o mundo a ve aquí, hai unha incisión. Bueno, eso é un código de identificación. Entón, unha vez... Eso es para saber como se coloca la placa. Tamén, Pablo, tamén. Para saber, como hai que metela na placa a oscuras, o fotógrafo sabe por que lado está a emulsión tocando eso. A ver, sí, pero tamén é un código de identificación. Entón, se unha... Pois sí, pois xa o sabes. Pois o sabes. Sí, porque como este, hai moitos. E corresponden a unha marca e a unha data. E normalmente, se é acetato, e os nitratos ponen nitrato, e está, a ver, isto está, hai tratados enteros sobre isto. Quero dicir que para mí é un fácil, porque eu, unha vez que identifico que o que ten a marquiña deste lado, eu fago un registro. Eu fago un registro nun folio. Coloco a placa e fago a mesma marca, fago un cálculo da mesma marca. E como estas vou a ter centros. Unha vez que isto, sei que isto é un nitrato, todos os que teñen a marca este lado de aquí son nitratos, van a ser nitratos. E cando non é así, isto é, hai unha N, estos son nitratos e estos son acetatos.